Sí. Bo día a todas e a todos. Dende o BNG compartimos as xustas reivindicacións que fan os nosos labregos e labregas nestas mobilizacións que percorren o país de norte a sur, o Estado español e incluso varios estados da Unión Europea. Unhas reivindicacións que están sendo manifestadas polos gandeiros desde moito antes da Comisión de Asuntos do Pleno, con lo cual esta moción podría perfectamente haberse traído á Comisión sin ser unha moción de urxencia. O campo galego leva asediado pola desconsideración das políticas das diferentes administracións, por unha PAC que no Estado español non contempla as singularidades que amosa a nosa actividade agrogandeira. A aplicación da PAC, que lle corresponde á Consellería de Medio Rural da Xunta, adapta as liñas mestras das políticas comunitarias ás realidades da área mediterránea e non á nosa realidade. Pois o que nas outras comunidades son latifundios, para nós son minifundios que non se corresponden co que fala a PAC. A parte deso, outro dos puntos básicos do que vostedes falan na moción é os prezos da cadea alimentaria, que este é a nai do año, a verdade. Esta lei da cadea alimentaria contempla a prohibición de pagar por debaixo dos custos de produción ao eslabón anterior, pero non establece mecanismos de cálculo obxectivos dos mesmos. Produtor, primeiro eslabón. Industria, segundo eslabón. Distribución, terceiro eslabón. En esta distribución temos entidades como Mercadona, Gadis ou Vegalsa. En todo este proceso de produción, transformación e venda ao consumidor, só os prezos ridículos que paga a industria ao produtor son públicos. Os prezos que paga a distribución á industria e, polo tanto, as marxes de beneficio non se sabe que nas leva, pero o produto multiplica exponencialmente o seu prezo. Dende o BNG levamos ao Congreso nas últimas modificacións que sufriu a lei, a última, a fin de ano do 2021, enmendas de calado. Unha delas propoñía que a lei contemplase un mecanismo público de cálculo dos custes de produción que servisen de referencia nas negociacións e asinado dos contratos. Por certo, o PP e o PSOE votaron en contra. No ano 2009, o PP accedeu á Xunta de Goberno, á Xunta de Galiza, e eliminou figuras de mediación para regular estes prezos, como a Mesa do Leite, a Mesa da Carne, o Observatorio Lácteo, o Observatorio da Carne, alegando que non se podía condicionar nin mediar no libre mercado. E agora o que pretenden é facer este paripé de defensa do sector primario, cando en realidade eliminou os contratos homologados e os mecanismos de cálculo de custes de produción. En todos os seus discursos públicos relegan as responsabilidades a Madrid, pero dentro das súas competencias de aplicación do PPAC non defenderon as pequenas granxas familiares que tanto promulgan. Como pode ser que a Consellería de Medio Rural exclúa no 2022 por unha nefasta programación das axudas ao 85% da produción ecolóxica? Vostedes levan 15 anos desgobernando este país e, aínda por riba, dispoñen de competencias plenas en materia de agricultura e gandeiría. Así que deixen de botar balóns fora e de culpar os demais. Excluíron as granxas de menos de 10 vacas na axuda compensatoria ao COVID no sector de vacún de carne e que en sentencia xudicial obrigou o 18 de abril do ano pasado a Xunta de Galicia a permitir o acceso do cobro das axudas a 10.284 granxas galegas, máis da metade das que existen en activo. A Xunta séguese compensar as pequenas granxas familiares excluídas a pesar desta sentencia xudicial en contra. Como dicía antes, a Consellería de Medio Rural ten as competencias nestas actividades. Entón, nós propoñemos que dentro desa moción que vostedes presentan metan un punto que sexa a exixencia de corresponsabilidade e adopción de medidas á Consellería de Medio Rural nas competencias que lle son propias. Grazas.